Bueno, pois moitas gracias por asistir. Tamén disculpar a Pinacho de Faro de Vigo e a Llera da Voz. Me chamaron que posiblemente non poidan chegar porque estaban en Pontareas co tema dos incendios e iso todo, entón non puderon vir. Igual non dan chegado. Pero, bueno, o máis importante, o concepto máis importante da batalla xo contou Teresa. Eu vou ler un pouquiño que é o programa total da festa. Xa levamos como un mes xa con os temas de teatralización, talleres de vestuario e de atrezo. Esta semana é a última semana, xa estamos xa traballando casi todos os días para que isto chegue a bo fin. O programa este ano, o programa vai ser 3 días, un día máis que o do ano pasado. O xoves vamos ter unha mesa redonda onde van a participar uns poñentes que son Ramón Patiño, que é historiador, arqueólogo subacuático e autor de varios libros sobre a batalla de Rande, Vicente Caramés, que é o director do Museo do Mar de Vigo ou do Mar de Galicia en Vigo, e Xosé Martín Crespo, que é un redondelán, que é historiador de Redondela, foi o asesor científico aquí do Meirande e aparte está facendo unhas tesis sobre a batalla de Rande. Isto é o xoves a partir das 7:30 na Casa da Cultura. Logo, o venres temos tamén unha presentación. Nos estivemos estudiando a maneira de levar o que é a batalla de Rande por todas as parroquias do Concello de Redondela. O ano pasado fixémoslo en Chapela, este ano vamos facelo en Cesantes, o xoves a partir das exactamente a partir das o vernes a partir das 8 da tarde cunhas teatralizacións na playa vamos a facer a teatralización do que é o desembarco da Prata e logo a emboscada mentre estamos descargando a Prata e a todo o que traen os barcos temos unha emboscada das tropas enemigas, a escuadra anglo-holandesa. Iso o vernes. Iso xa tamén con a colaboración da Asociación do Círculo Cultural de Cesantes, que tamén van colaborar con nós, con grupos de gaitas, e axudarnos a montar tamén algo de atrezo ali na playa, decorar un poquinho a playa para que se vexa unha cousa de época. E logo o sábado, que é o día grande, empezamos aquí no Meirande, no contorno do Meirande, no Meirande tamén, portas abertas a partir da mañán, e con postos de artesanía, alboradas, postos de comidas, bebidas durante todo o día. Aquí no tema de postos de comida hai un menú aberto a quen queira apuntarse, un menú de 19 euros, que logo volo he de pasar, un menú de 19 euros, para que non teña ningún tipo de problema o que queira comer aquí ese día. Logo ás 12 chegarían as embarcacións, entre 11:30 e 12 chegarían as embarcacións tradicionales, quedarían expostos durante todo o día no peirado do Meirande. Ao mediodía, como dixen, un xantar, e antes do xantar xa vamos ter a primeira teatralización, que é unha obra que basicamente a do ano pasado, unha obra completa que vamos a facer posiblemente, se tuveramos bo tempo, ao mellor podíamos facelo nos exteriores, pero o tempo non sei como estará. Entón faríamoslo debaixo da carpa, igual que o ano pasado. Posiblemente, cando chegan as embarcacións e fagamos tamén un desembarco, utilizando as embarcacións tradicionais, fagamos un desembarco aquí no Peirao, iríamos hacia arriba, hacia o Torreiro, e ali faríamos a obra. Logo, algunhas teatralizacións, se temos capacidade de facer algunhas teatralizacións máis durante toda a tarde, así a media tarde ou así, con grupos tamén de música, varios grupos de música, actuando e tocando. E logo, a última hora da tarde, outra obra, outra teatralización tamén arriba no campo das festas. Logo baixaríamos hacia o Peirao, aquí no Peirao, a última hora, así ao anoitecer, e faríamos a recreación do que é a batalla de Rande no mar, con fogos de artificio fogos de artificio, e logo sería o remate xa do que é a festa. Sobre as 9 ou así, 9:30 sería un remate de festa, de que logo continuáramos coa festa arriba. Tamén vamos tratar este ano, dentro das posibilidades, a ver se somos capaces de traer unha animación para os rapaces, porque para nós é moi importante
que terlle unha animación rapaces por rapaces enseguida se aburren. Entonces, para manter os pais aquí, queríamos facer algo, a ver se temos capacidade para facerlle xogos aos rapaces e telos aquí pasando un día bonito e agradable para eles, para que